Señora Beira. Ben, boa tarde, compañeiras e compañeiros da Corporación Municipal, funcionariado que nos acompaña, persoas que nos seguen pola web do Concello ou neste salón de plenos, e persoal tamén dos medios de comunicación. Non é gustoso atoparnos nesta melé, xa llo digo agora. Non é gustoso estar na melé con quen malia as grabacións nas que se programaba o enchufismo en servizos públicos de xestión privada rexistradas e escoitadas mesmo neste salón de plenos e tomadas en consideración por la Xustiza, non quixo dimitir e insultaba os que tiñan fronte día sí, día tamén. Non é gustoso estar na melé con quen non quixo no mandato anterior revisar de oficio os actos administrativos de Someso e apartar da actividade política a quen tiña aínda responsabilidades políticas por dirimir. Non é gustoso estar na melé con quen desafiuzou a Varo, a súa nai e os seus fillos da súa casa de Elviña. Non é gustoso estar na melé con quen pretendía que unha muller maior fose para un centro de beneficencia cando ia ser desafiuzada polo seu alugueiro e que só lle buscou unha alternativa habitacional porque a acción social naquel momento os obrigou. Non é gustoso compartir voto con quen no seu día non quixo nin debater unha moción para artellar mecanismos de cooperación co activismo antidesafiuzamentos para evitar este auténtico drama social. Pero comprenderán que en pura coherencia, se a mala actuación política, salvando obviamente as distancias, nos levou a pedir dimisións naquela altura de quen mesmo non agardábamos absolutamente nada, con quen prometeu outras formas, que pensaban que íamos facer hoxe? Con quen prometeu outra política, que pensaban que íamos facer hoxe? Eu pregúntome tamén, que tería feito a Marea Atlántica de estar no meu lugar neste momento? Pregúntomo de verdade. Sei que a partir de agora as intervencións que me sigan pouco van ter que ver co que son as políticas de vivenda que precisa esta cidade ou coa ética e coherencia que precisa a actividade política. Intúo, e se me equivoco, descúlpenme, que imos escoitar probablemente a restra de nomes de casos illados por corrupción que ten o Partido Popular. Imos escoitar as estafas urbanísticas da época vazquista, o malos que son os uns, o bos que son os outros. Sentiremos o ventilador posto e estou segura de que escoitaremos a palabra, e xa escoitamos, Proxecto Cárcere, escoitaremos seguramente a palabra Arquitectos sen Fronteiras, amiguitos, bipartito e demais. Ben, eu vou comezar dicindo que os meus minutos, a partir de agora, van ser empregados para facer un análise do que ven sendo a política de vivenda da Marea Atlántica nestes máis de 3 anos de mandato. E o programa electoral da Marea Atlántica falaba da vivenda como un dereito. Prometía a paralización dos desafiuzamentos de responsabilidade municipal, referíndose ao que tivera lugar en novembro de 2014 en Elviña por causa do climático. Falaba tamén da procura de solucións e alternativas para o resto. A vista está que non se están a procurar solucións e alternativas para o resto desde o propio Concello. Prometían vostedes a revisión do Pexón e modificación puntual do mesmo, ofimático, Parque da Torre de Hércules, ámbito portuario e fachada marítima e modificación do PEPRI. De momento, as únicas modificacións do Pexón que se fixeron foi o da Praza José Toubes, a da Solana, non Solana e Hotel Finisterre, a do CEIP San Francisco Javier para a reordenación de volumes e a do SOAR que está situado no campo de fútbol da Grela para darlle uso industrial. Ningunha delas relativa ao dereito á vivenda. E a do climático. Despois de máis de 280 días logo do anuncio da desafectación da veciñanza de Elviña, aínda non sabemos nada. Prometíase un plan de fomento do dereito á vivenda e fomento da vivenda pública. O Consello de Administración de Emusa levouse un conxunto de medidas enunciadas sen prazos nin maior detalle que se tentou facer pasar por un plan. E aínda cos déficits que lle veíamos, estábamos dispostas desde o BNG a apoialo. E así o fixemos. Mas como ven sendo habitual neste mandato, toda vez que isto non saiu adiante no Consello de Administración, aí quedou todo no intento.
E a suposta empresa municipal de vivenda chega a ser, logo de 3 anos de mandato, unha empresa de xestión de aparcamentos, de bicis e de multas. Prometeuse dar solución aos asentamentos precarios da cidade cun plan de inclusión social e integral, vivenda, emprego, educación, saúde. E se ben o plan está redactado, o certo é que nin a entidade que o redactou e que leva traballando anos nos asentamentos precarios o está a desenvolver. Vostedes han de saber por qué. Pois ben, ademais do seu programa electoral, o certo é que este goberno foi anunciando medidas en materia de vivenda que non se están a cumprir. Cito nota de prensa colgada na web municipal sobre a recepción á veciñanza de decembro de 2015. Ferreiro anunciou que durante o vindeiro 2016 o goberno local avanzará na súa aposta polo dereito á vivenda e á iniciativa pública, dándolle un impulso ao barrio do Ofimático. En concreto, o alcalde explicou que se porá en marcha un concurso de ideas para a construción dentro do parque público de aluguer de 80 vivendas bioclimáticas pensadas para a xente moza, pensadas para o noso futuro. Que hai disto? Que hai disto, señor alcalde, señor Varela? Anunciaron vostedes tamén a compra e construción de vivenda municipal na Rúa Pontejos. E en comparecencias de prensa sinalaron que as previsións pasan porque o proxecto estea en redacción na primeira metade do ano que ven para que a licitación poida comezar no segundo semestre. Vai ben pasado o segundo semestre do ano e nada de nada. Sacaron vostedes un concurso para a adquisición de vivendas para o lugar social por valor de 1,2 millóns de euros en compra de vivenda e resulta que invisten apenas 1/3 do programado e teñen que anular parte da compra. Probablemente xa nos quedemos en ningún 10% do investido. Nunha xestión pragada de erros, na que o goberno municipal, ademais, se desdixo unha e outra vez. A última na Xunta de Goberno Local do Venres, na que resulta que vostedes, por suposto, se ven na obriga de tomar coñecemento do ditame do consultivo e elevar o informe proposta favorável á declaración de nulidade da resolución pola que se adquirían 2 pisos, o da Rúa Joaquín Martín Martínez e o da Rúa Santander. E dada a doutrina do tribunal, incoar a revisión de oficio doutros 3 pisos. Desdecirse porque o 21 de febreiro deste ano, en nota de prensa do propio goberno, non lles saco a hemeroteca dos medios de comunicación, sácolles a súa propia hemeroteca da súa propia páxina web. Xiao Varela reivindica a transparencia do concurso público de vivenda e lamenta que as campañas de difamación contra o goberno local causen vítimas colaterais ás que amosamos todo o noso apoio. Pois ben, nós temos que dicirlle que nin campaña de difamación, porque os feitos eran obxectivos, porque 47 non son 50, unha oficina non é unha vivenda, e un oco a vía pública non son 2 ocos a vía pública, nin transparencia, porque precisamente aplicar as bases ao chou ou de maneira absolutamente laxa non é transparencia, senón que é vulnerar a libre concorrencia. E as vítimas colaterais, señor Varela, aquí é o nome do Concello, é a actuación da Administración, é o Concello que aínda non ten cuantificado canto lle vai custar este proceso. E as persoas que están aloxadas nalgúns dos pisos tamén son vítimas colaterais, ou mellor dito, directas, deste proceso. Desdecirse porque o 23 de febreiro, en nota de prensa tamén do propio Goberno, sinalan que as medicións verifican que todos os pisos adquiridos polo Concello dentro do concurso público de vivenda teñen a superficie exixida. Comprobacións a posteriori, que o propio Consello Consultivo lle reprocha. Comprobacións a posteriori que non teñen obxecto cando nas bases se fala de superficie recollida nas escrituras. E desde que se coñecen os feitos, foron avanzando na súa obcecación, negando os feitos, poñendo o ventilador e sen asumir a súa propia responsabilidade. Dicíamosles en nota de prensa daqueles días, en diversos debates, que creíamos que non cumpría unha fuxida adiante con isto. Pois foi isto exactamente o que pasou. Os autores e as autoras da radicalidade democrática, os mesías en dación de contas e responsabilidade política, os que recollen no seu programa electoral a dimisión ou a revogación de cargos dos seus concelleiros e das súas concelleiras por incumprimento flagrante do seu programa electoral, os defensores do público que tan de moda está a defender,
seguen considerando que aquí houbo erros, pero non responsabilidade de ningún tipo, nin do funcionariado, nin dos políticos. E díganme vostedes en que se sustenta... Va rematando, señora Veira, por favor. Remato. En que se sustenta daquela o público? Quen fai os actos administrativos do Concello? Pois o funcionariado e tamén os responsáveis políticos. E para que rematen os expedientes, para que este concurso finalizase, tiveron que asinar unha proposta de resolución do concurso e autorización dunha compra-venda e asinaron o Concelleiro de Rexeneración Urbana e o responsável de contratación. Polo tanto, claro que hai responsabilidades. Que lle estamos dicindo a xente? Que no Concello ninguén se responsabiliza do que fai? Deixo as preguntas no aire e continuarei na quenda de resposta. Señora Veira. Sí, en fin, o que preveía, evidentemente, estáse cumprindo, non? Estáse cumprindo ese ventilador que se pon, non? Para criticar os demais no canto de dar explicacións sobre o propio, non? Insisto en que o que lle estamos dicindo a xente é que non hai nada detrás do público. Non hai responsabilidades políticas e non hai responsabilidades tampouco do persoal municipal. Nestes días, en este salón de pleno, teño escoitado que por primeira vez se estaba facendo un urbanismo diferente, que se estaba a traballar por unha política de vivenda. Escoitamos ao alcalde dicir que estaban vostedes a facer cousas que o BNG nunca se atrevera a facer. Dígame vostedes, señor Varela, quen puxo a andar a Oficina de Rehabilitación e Vivenda? Pois foi o BNG. O BNG desde un goberno en minoría, cun PSOE que viña do vasquismo e que entendía daquela a vivenda como un ben mercantilista e viña desenvolvendo unha política urbanística ao servizo da especulación. Creo que coñece vostede ben, e deben de coñecer vostedes ben na súa organización política a quen o puxo en marcha. Quen interveu directamente na calidade das vivendas nun asentamento precario da Coruña en colaboración coas propias persoas que vivían neles? Penso que tamén é consciente de quen o fixo. Dígame, quen tivo en marcha na nosa cidade 7 áreas de rehabilitación integrais á vez? Casco Histórico, Sagrada Familia, Fernández la Torre, Virxe do Carme, Birloque, Mariñeiros e Palavea. Dígame con quen se rehabilitaron nun mesmo ano 3.249 vivendas en 2010, co maldito goberno bipartito. Sabe vostede de que ano é a última promoción de vivenda protexida na cidade? De 2009, co maldito goberno bipartito. Díganme con quen se iniciou e impulsou a reforma do PEPRI da Cidade Vella. Un PEPRI que finalmente, por desgraza, aprobou o Partido Popular definitivamente deturpando e facendo cambiazos logo do período de exposición pública. Miren, o único que lle pedimos neste pleno, o único que lles pedimos é que sexan coherentes, estean á altura do seu propio discurso, do seu propio listón, o que marcaron vostedes, que abandonen o vitimismo. Ninguén é máis duro con vostedes do que foron vostedes con outros. Non somos duros con vostedes, o que pasa é que vostedes puxeron o listón moi alto. Dixeron que aquí viñan a mudalo todo, a cambiar absolutamente as formas e as políticas. Que sexan coherentes coa responsabilidade política, a dación de contas, a radicalidade democrática da que tanto falaron na campaña das municipais de 2015, onde foron quen, e recoñecémoslo, non é a primeira vez, de aglutinar o voto do desencanto coa política, anunciando cambio de políticas e de formas. E o que lle pedimos é que actúen á altura do seu propio discurso, nin máis, nin menos. Dixémoslo o día da moción de confianza. Abandonen o vitimismo, porque non axuda en nada a que se solucionen os problemas da cidade. Pero desde aquela non o abandonaron. Dicíamoslle que se puxesen as pilas na execución das súas promesas, para evitar a frustración, evitar que a xente se sinta defraudada, que se trunquen as esperanzas de cambio e facilitar unha volta atrás. Aquí e agora, no momento en que hai que dar a cara, vostedes poñen o ventilador, outra vez máis. Non son quen de asumir a súa propia responsabilidade. Agora, e aquí, era onde había que dar
a talla. Neste asunto, sí, complexo, pero onde había que dar a talla. E realmente non están cumprindo, non están á altura do seu propio discurso. E a oposición non está facendo crítica da mesma maneira. Nos si cremos no dereito á vivenda, nos si o impulsamos desde as nosas áreas de goberno. Non foi o que fixo, evidentemente, o Partido Popular. Non fala coa mesma autoridade, iso é evidente. E a nos non nos gusta estar nesta melé, e gustaríanos estar neste pleno, xa o dixemos moitas veces, falando de outros temas. Un pleno extraordinario para falar dos servizos sociais, un pleno extraordinario para modificar a renda social municipal e que chegue a moita máis xente que 200 persoas, que era o que se esperaba. Un pleno extraordinario para falar das necesidades de mobilidade que ten a nosa cidade. Por exemplo, queremos falar diso, pero non temos as posibilidades numéricas de convocar un pleno. E, evidentemente, o que non imos é ficar caladas cando se convoca un pleno e nós tamén vemos esa falta, eses erros que non son erros simplemente. Estamos falando de falta de libre concorrencia. Non se cumpriu a libre concorrencia. Iso é moi grave. E falaba vostede, señor Varela, de que vostede non o sabía. De que vostede non o sabía que había falta de libre concorrencia. Non sabía vostede que 47 non son 50. Non revisaron vostedes este proceso. Non tiveron o cuidado e o cariño que tiñan que ter cun programa que estaba chamado a ser estrela no seu goberno. E por iso nos apoiamos a súa dimisión. Porque non actuaron á altura do que se esperaba.